punto siguiente, punto 7 do orden do día, que é o convenio de colaboración entre a Agencia Tributaria e a Federación de Municipios en materia de intercambio de información tributaria e colaboración de gestión recaudatoria con as entidades locales. Voceiro do Grupo de Goberno, tenga a palabra. Gracias, señora alcaldesa. Ben, é un paso máis na modernización da administración electrónica do Concello, baseada principalmente en facilitarlle a nosa veciñanza os trámites que ten que realizar eh, eh, con noso Concello. O que se propón é adherirnos un convenio entre a FEGAN e a perdón, a FEN, a Federación Española de Municipios e Provincias, e a Xencia Tributaria Estatal para a colaboración na xestión recaudatoria coas entidades locais. Isto, basicamente, tratase en facilitarlle a veciñanza que non teña que achegar documentación que xa está en poder da, da administración, neste caso da administración estatal, para que na súa relación co co noso concello en trámites tales como a solicitude eh dunha bolsa de estudos universitarias, a solicitude dunha axuda para material escolar, a solicitude dunha bonificación do comedor, eh, a solicitude dunha eh axuda de mercecia ou todos os trámites que requiran de datos eh tributarios, pois eh salvo que se opoña eh, o veciño ou a veciña interesada se poida xa consultar eh, mediante unha pasarela informática a través do, do Concello, obviamente con todas as garantías de protección de datos e de custodia dos dos arquivos informáticos que non van estar, obviamente, en posesión do Concello, sino da administración cedente da consulta dos debanditos eh datos. Entendemos que un avance de cara á modernización da nosa administración e unha boa ferramenta para a veciñanza para facilitarlles a relación eh, coa nosa administración. Paceira do Partido Popular, ten a palabra. Grazas, alcalde, señora alcaldesa. Evidentemente todo o que sexa pois modernizar eh o noso concello e eh, evidentemente sumado a facilitar pois os trámites aos nosos veciños e veciñas e tamén tendo en conta evidentemente pois o aforro pois de papel que suporá pois eh, que non se teña que volver a presentar pois toda aquela documentación que xa está en posesión do concello pois eh, evidentemente pois claro que o grupo pois vai apoiar eh, pois que se asine este convenio de colaboración nada máis eh, moitas gracias Pou engadir a forro de papel, de tempo, de molestias. E... Eh. Pensamos que é algo positivo para a cidadanía. Ben, eh, enténdese aprobado por unanimidade, señor secretario. Pasamos ao punto seguinte.